No marco das actividades promovidas polo Concello da Pobra co gallo do Día do Orgullo, que se celebrou o pasado 28 de xuño, as Concellerías de Igualdade e Deportes impulsaron unha acción conxunta. Foi en colaboración coa Concellería de Deportes, pois pintar esta bandeira nas gradas do Campo da Alta. É importantísimo que no mundo do deporte, un mundo que polo xeral é un mundo moi masculinizado, non? Pois promovamos estes valores de dar visibilidade pois a diversidade que temos os seres humanos, non? E a diversidade sexual, e que esta sexa respetada, entendida, e entender que todos os seres humanos somos iguais, aínda que somos diversos. Deste xeito, as cores da diversidade estarán presentes de xeito permanente no Estadio da Alta, co fin de fomentar o respecto e a tolerancia e dar visibilidade á liberdade sexual, nun ámbito tan acaído como deportivo para transmitir este tipo de valores. A instalación municipal da Alta se convirte así nun espazo onde de maneira permanente vai a estar pois presente a bandeira da diversidade. Pensamos que é unha iniciativa que ten moito que ver coa promoción dunha actitude de respeto no deporte e que, sempre dar visibilidade a este tema dos dereitos humanos, non? Xa que a liberdade sexual é un dereito humano recoñecido, pois está, en consonancia cos tempos que corren.